A medida que o tempo pasa, o dano no Monte Acibal é maior. Así o denuncian os veciños de Moraña, que advirten que a empresa que está realizando os traballos para construir o parque eólico non ten en conta os petróglifos. Nós seguimos paseando, a empresa sigue abrindo pistas, vense novas pedras desplazadas dos sitios, pedras con danos, e o último foi que notificamos unhas pedras que non puideron vir a balizar os do Seprona, que fixo a empresa, xa que as tiñamos nos balizadas pola nosa conta para que tuveran cuidado con elas, pasáronlle por encima, directamente. Xunta a estes, son moitos os petróglifos que están sufrindo danos. Sí, moitas pedras que terían que ter un exame para ver realmente a importancia desas pedras, nos balizámolas porque creemos que ali hai cousas interesantes, como o Seprona non puido vir a balizalas ca cinta da Guardia Civil, a empresa aproveitou para leválas por diante. A veciñanza pide responsabilidades ao Concello e a Xunta por non paralizar as obras. A Xunta é a que ten que paralizar, e o Concello, porque o Concello ten a obriga de cuidar do seu patrimonio, do que este á vista de todos é catalogado e do que este por descubrir. Entonces, o Concello é o máximo responsable neste aspecto, e a Xunta tamén. Son eles os que teñen que paralizar a obra, prospectar, ver ben o que está pasando, porque o control arqueolóxico que se leva desde a obra, que é obrigatorio leválo, non se está facendo ben. Porque senón non sería posible que os veciños vayamos por ali paseando e vexamos cousas e que o arqueólogo da obra non as vexa. Precisamente buscando a paralización das obras, a veciñanza xa reuniu preto de 3.000 sinaturas co obxectivo de que a declaración de impacto ambiental paralice a obra. Agardamos que a Xunta recapacite e que a declaración de impacto ambiental que ten que emitir que sea desfavorable, e con eso cerraríase o tema. A veciñanza esgotará todas as vías posibles para paralizar as obras. Ante o silencio da Xunta e do Concello, advirten que xa solicitaron ditames e informes ao Consello da Cultura Galega, a Real Academia Galega de Belas Artes, a Valedora do Pobo e o Defensor do Pueblo.